Mar de Santiago continúa dando pasos para intentar converterse nunha das rutas referentes do Camiño de Santiago. O percorrido fluvial que une os concellos de Vilanova, Catoira, Valga e Pontecesures presentou hoxe a súa páxina web. Pois seguimos co noso traballo de dar a conocer o que é os nosos concellos para ver si entre todos, seguro que sí, non, eu non teño duda ningunha, vamos a lograr que cada vez haxa máis visitantes, máis turistas aos nosos concellos. Na páxina poderá consultarse a oferta turística tanto da ruta fluvial como de cada un dos concellos. Se subdivide en una página para cada concello. En el caso de Vilanova vamos, aparte de un enlace a Mar de Santiago, vamos a tener otro enlace directo a esa página web, porque es la primera vez que tenemos una página web dedicada exclusivamente al turismo y creo que es importante. La unión hace la fuerza y eso, la unión permite cosas como estas, que cada uno de nuestros concellos, que no son concellos, esto no es Marbella, no es ni Sanxenxo, pero los concellos más pequeños puedan tener su hueco turístico y trabajando juntos se ve que se puede hacer. A marca presentou o seu vídeo oficial en Fitur, un evento celebrado hai menos dun mes e que pode marcar o futuro desta ruta. Polo de agora, os concellos reuníronse con catro turoperadores e nas vindeiras datas teñen pactados outros oito encontros. Que tenemos esta semana reuniones con turoperadores que nos contactaron en Fitur, que vienen para ver el producto en el sitio, o sea, perfecto, es lo que se quería. El viernes van a estar aquí con nosotros, creo que son seis turoperadores, ¿no? Ocho turoperadores que vienen a conocer nuestros ayuntamientos. El resultado más rápido no puede ser. Hemos estado allí hace menos de un mes y ya ocho turoperadores se interesan por Mar de Santiago. Vemos que vamos como flechas, ¿no? O sea, muy bien, muy bien, muy bien. Dende os concellos tamén agardan que esta ruta fluvial poda beneficiar aos negocios locais de cada vila. O futuro da marca pasa por pechar os acordos cos turoperadores e desenvolver en cada concello todos os produtos locais.